chicos y chicas, María Mera. María, muchísimas gracias por dejarnos estar contigo durante estas horas previas a la gala y no solo poder conversar contigo, sino también haber formado parte y presenciar un poco el proceso en el cual te preparaste para el evento. Antes que nada, nos gustaría saber, ¿cómo estás? ¿Emocionada? ¿Nerviosa? Pois sempre antes de calquera gala estou emocionada, nerviosa, contenta por lucir un ano máis un de Los Aires e poder estar á altura como se merece un evento como este. Sabemos que os preparativos para unha gala solen estar cheos de moitas emocións, incluindo nervios. Terías algún ritual especial antes de algún evento? A verdade é que non, porque mira, eu creo que xa pasan tantos anos que esos nervios ou eses rituais quizáis facíaos máis ao comezo da miña carreira, pero agora síntome tan cómoda co que fago e co equipo que estou que os nervios desaparecen, é máis unha ilusión, emoción de Los Aires, pois este é o 6º ano que me he visto con eles, polo tanto para min son casa, son fogar, son familia, entón para min eu estou moi contenta porque sei que con eles sempre vou acertando, así que pois ese é o mellor que me pode pasar. Como foi a túa fusión con De Los Aires? Pois empecé con De Los Aires a través de Natalia Alcaide, que é a estilista que xa todos coñecemos e que todos saben na Coruña polo menos quen é, eu penso que parte do mundo tamén, pero empecé con ela e aconselloume ela, oye, pois se vas ao semestre proba estes diseñadores, a ver que che parece, e empecé con eles, con un vestido azul, bueno, preciosísimo, e desde ese ano, que foi no 2020, a partir de aí xa foi como ese amor a primeira vista e que xa comezamos a traballar sempre ano tras ano. E creamos algo que foi algo sen querer, non? Esa, pois, facer looks pois tamén arriscados, anunciando esa nova tempada da primavera. Entón, bueno, eles entendémonos moi ben, temos a mesma forma de traballar, gustanos arriscar, gustanos ser diferentes, entón creamos un equipo perfecto. A ver, sempre me fai ilusión pois o que ten que ver comigo, que neste caso son pois mellor actriz ou tamén mellor comunicadora, non? Que son pois os traballos que eu desempeño. Entón, os premios ao final parece unha frase feita, pero non dan o traballo, que dá o traballo ao final cada día esforzarse, poder facer o que un quere, que eu creo que o máis importante para todos é poder despertarse pola mañán con gran sorriso porque vas traballar do que queres. E iso ao final, pois que recibas un premio é un gran recoñecemento por parte dos amigos e dos compañeros da profesión. Pero o premio máis grande é traballar do que a un lle gusta. Entón, a min faime especial ilusión pois ver aos compañeros, as compañeiras que están nomeados, os que leven o premio ou que non, pero sobre todo compartir este día con todos porque é o noso día. Pois veo un pouco por rebote, lonxe do que moita xente pode pensar, que sempre parece que as actrices pois xa desde pequenas levamos como esa profesión tatuada na pel, para nada. No meu caso foi porque me gustaba moito facer teatro no cole e animáronme a meterme en clase de interpretación, pero fun sempre como a un hobby, nunca pensei que me podería dedicar profesionalmente a ser actriz, nin ser, para nada, pero nada, sobre todo vivir disto, non? Eso xa para min era un soño inalcanzable, cousa coa que eu nin sequera soñaba ao comezo da miña carreira. Pero, por sorte, pois estudei arte dramático, puiden presentarme a diferentes castings e a sorte de que entrei nesa maravillosa serie Matalobos, que foi a miña mellor escola e onde arrancou a miña carreira sin, xa non tiven tempo nin de pensar, non? Para mí Matalobos foi un antes e un despois na miña carreira e, bueno, super afortunada de formar parte desa pedazo de serie. O meu primeiro casting foi para entrar nun programa con Piñeiro, con o noso querido Super Piñeiro, que pois xa por desgraza non está entre nós, pero sí que deixou moi boa escola e grandes profesionais, e eu fui unha afortunada, non? Eu empecé na tele da súa man como reporteira, e empecé na tele pois desa parte máis xornalista, que eu tamén estudei xornalismo, pois empecé un pouco por aí, non? E a nivel como actriz, pois sí que cando eu facía arte dramático, facía teatro amateur, pois xurdían esos primeiros castings, non? E eu, bueno, os primeiros castings eran terribles porque pasaba moitísimos nervios
pero sempre me acompañaba a miña nai, que me daba moitísima seguridade e sempre como nunca iba coa intención de conseguir nada, conseguía pasalo ben. Iso sí que é verdade, sempre o pasei ben nos castings. Pois un consello claro, que se de verdade é o que queren, que loiten por iso, porque creo que o regalo máis grande que podemos ter na vida é traballar do que un quere. Sei que é unha profesión moi difícil, moi complicada, onde hai moita competencia, onde hai pois moita envexa quizáis tamén, é un mundo moi difícil, pero creo que hoxe en día é todo complicado e vale a pena pelexar sempre polo que un quere. Entón formarse, sempre formarse, e empaparse dos que máis saben do teu arredor e pelexar polo teu obxectivo ata o final, sempre. En ficción, o que máis me gustou foi facer a Rosa Vargas no Sabor das Margaritas, porque era para min un reto como profesional, porque sempre tenden a encasillarte nun tipo de personaxes polo teu físico, quizáis, que está moi ben, que é así, non? Nos temos un físico e podemos dar para a nosa apariencia certos personaxes, pero quería demostrar de alguna maneira que tamén se poden facer outras cousas que non teñen nada que ver co físico, e para min a personaxe de Rosa Vargas foi un regalo, un reto a nivel profesional, con un traballo actoral moi potente e disfruteino moitísimo. Pensaba que me iba a costar moitísimo máis meterme dentro do papel de Rosa Vargas, pero sorprendentemente foi co que máis identificada me sentín. Home, eu esperaría glamour a tope por todas as esquinas, moita moda, por suposto, galega, e cuidar moito o que nós temos aquí, non? Cuidar moito o noso produto, os nosos profesionais, que son moitos e moi bons, e que ás veces parece que hai que sair fora para que estean valorados, e nunca máis lonxe da realidade. Entonces eu esperaría unha Fashion Week que poña pois aí no alto aos nosos profesionais, a nosa moda galega, que creo que temos moito e moi bo do que presumir. Efectivamente, Galicia é moda e iso é o que hai que exportar, sin duda ningunha. Gracias.